Arraianos, arraianos, hai que ter cuidado con estes arraianos, arraianos, onde se afoga un meniño con cornos, Onde non se deixa escribir a última carta ao condenado, onde o fascista quere que a nena teña remorsos para toda a súa vida, onde un can chouta o pescozo do tenente que o adestra, arraianos, arraianos. Todo iso e máis acontece na raia. Son o novo mestre da escola unitaria. Moi ben, vostede ven sumar algo a este lugar, eu resto. Non comprendo. Son capador. Benvido, mestre. Agardábamos por vostede. Que maravilla. Xa lle deixamos con escritorio. Imaginamos que estaría ben así por ser home de letras. Que vistas. Esta tranquilidade non hai en Ourense. Estamos na raya. Da que semelle a terra tranquila. Vai precisar bo papel para retratala ben. Meu querido tío, tal como me pediu, porei no corrente das particularidades da miña vida en Nigueiroa. Este lugar é moi tranquilo e semella ser o final do mundo coñecido. En Lucenza hai moitos homes, tamén en labros andaos. Hai nos de media polaina e hai nos medio castraos. Ui, esa doeu, foi golpe baixo. Dorín, demos botarlle un baile. Pois o mestre ten cara de canso. Meu querido tío, envío esta carta para relatar un acaecemento en grau sumo infortunado. Hai 2 días atoparon enforcado a Nicasio Remuñán, home alegre e campante, de riso franco e falar moi alto, entusiasta dos agrarios que vostede ben coñece. Nicasio Remuñán era un moceador impenitente. Non respeitaba solteiras nin casadas. Unha rara sensación de perigo vénseme unha e outra vez ao peito, entre se me representa a faciana do defunto a me chuscar o ollo. Por certo, señor tío, acudín como a vostede me pediu a visitar ao crego, pero pareceu unha persoa fría e pouco dada. Non se interesou pola saúde de vostede e nin sequera se ofreceu en compartillar comigo o chocolate con roscón que tiña para a merenda. Se mo permite, non darei paso ningún de achegamento cara este crego antipático que me deu a impresión de vivir illado das xentes da súa parroquia. Sen outro particular, o seu sobriño que o ama. Parecida ten unha filla da que non souben nada toda agora. Dorinda di que ten o corpo aberto. Pois ten razón. Ten que facelo. Ten que centrarse máis no seu labor pedagóxico. Eu xa procuro, pero os meniños semellan distraídos, sabe? As malciñas maltratadas polas frieiras, incapaces da abstracción, e con esas parvas de aguardente que lle dan cada mañá. Parece que incorporasen a mediocridade infinda destas terras. A mediocridade infinda destas terras.
fillo Turelo, coa paliza da Benemérita. Agora el quen ten o corpo aberto. Bo día, mestre. Se ha recuperado, Turelo. Fresco como unha leituga. Elo, non hai nada de ver para min, nai. Non é moi cedo, fillo. E por que non lle botamos unha regueifa, eh? Ou non, non. Mellor voulle cantar unha canción a miña Dorindiña querida. Veña por mí, señor tío, por amor de Deus. Veña por mí. Veña por mí, que debe vir aquí para Ourense. Eu já não sei se fiz bem ou se fiz mal em pôr ponto final a minha paixão ardente. Eu xa non sei porque quen sofre de amor o cantar sofre meio as mauas que o peito sente. Quando te vejo em sonho sigo os teus passos, sinto desejo de me lançar nos teus braços. Teño vontade de te dizer frente a frente cuánta saudade a do teu amor ausente. Louco anseio, lembrando que já chorei. Se te amo,